seguimos aquí. Para los ricos, para los pobres, para las que vengan, para las que van. ¡Saúde, saúde! ¡Queremos saúde! ¡Sanidad pública! ¡Es de calidades! ¡Sanidad pública! ¡Es de calidades! ¡Sanidad pública! Lo que queremos decir ya a este gobierno que nos non queremos estas políticas de recorte, que nos non provocamos a crise, non queremos ser os que apaguemos. Pensamos que é unha prioridade manter os servizos públicos, pensamos que as medidas que se están a tomar concretamente no campo da sanidade supoñen poñer en grave risco de desaparición a propia sanidade pública tal e como a coñecemos actualmente. Se vai a instalar un verdadeiro imposto para a enfermedade que é o incremento do copago, e todas estas medidas nos levan a que desapareza a sanidade pública tal e como a coñecemos. Continuaremos na rúa para conseguir que se paralicen estes recortes, que haxa un cambio de rumo na política educativa galega, que supoña realmente poñer en valor o que é a educación pública, que pasa evidentemente por non levar a cabo pois, o Real Decreto Lei 14/2012 que o Ministerio de Educación veu aplicar de maneira que invade totalmente as competencias. Estamos aquí para exigir tamén a Consellería de Educación, o Goberno galego, que realmente recurre a este decreto e que non o aplique. Son tan evidentes as súas intencións e manobras, é tan evidente o seu desprezo pola saúde das persoas, que manifestan con toda naturalidade que os recortes en medicinas suponen para un pensionista simplemente renunciar a 4 cafés ou a 2,5 paquetes de tabaco. O desprezo co que falan das vidas alleas vai acompañado do goce anticipado polos proveitosos negocios que xa calculan. Nos, o que temos que decir é que é necesario combatir a actual política do Partido Popular, de todos aqueles que ao final acaban detraendo o gasto público, detraendo os servicios elementais, detraendo cartos dos servicios elementais dos cidadanos para exclusivamente seguir dándolos á banca, ¿no? Polo tanto, nós o que pensamos é que ten que haber un cambio de rumbo, dende logo a política actual hai que botala abaixo e temos que camiñar pola vía da democracia, da soberanía, do traballo e, por suposto, pola defensa dos servicios públicos que non deixan de ser dereitos humanos elementais. Eles comen tudo, eles comen tudo e non deixan nada. Sabemos que son os vampiros. As augas limpas, a fonte da saúde, somos nós. Porque a sanidade, a educación, os servizos públicos son a máxima expresión de solidaridade entre os cidadáns, entre a cidadanía. E se outros queren negocio, nos queremos saúde. E se outros queren beneficencia, nos queremos dereitos. Só a través do ensino público se poden minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. O ensino non é unha mercadoría. Nunca pode ser medido con criterios de rendabilidade económica. A súa oferta e calidade debe estar garantida para todas e para todos, independentemente da procedencia socioeconómica ou xeográfica de cada quen. Fundamental salir á rúa a defender os servicios públicos e a denunciar que mentre se recortan recursos por parte do goberno para servicios básicos para a población, non hai problema despois en proporcionarlle aos bancos os recursos que sexan necesarios con cargo a fondos públicos para axudalos a salir pois dun pozo no que se meteron eles froito das súas políticas especulativas. Por lo tanto, ora non sirve utilizar recursos públicos para salvar os intereses dos accionistas e das grandes entidades bancarias. Unidos, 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 unidos,
Por isto é tan importante que nesta manifestación participen activamente as plataformas do ensino público, a plataforma de profesionais que atende a atención de trastornos aditivos, Médicos do Mundo, Plataforma Galega de Migración, Plataforma Galega de Arte Escénica, Colectivos Veciñais, Colectivo de Enfermos Crónicos e moito máis. A todos eles, a todas, a todos vos, moitas gracias por a vosa participación neste acto en defensa do público que está ao servicio da inmensa maioría social frente aos seres depredadores. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización.